Este era o estado no que quedou a vivenda, a número 19 da rúa Romero Ortiz, totalmente destruída polas lapas. O lume orixinábase pasadas as 2 da madrugada. Foron os propios veciños da zona os que deron o aviso ao servizo de emerxencias, que mobilizou un amplo dispositivo, coordinado polo Parque de Bombeiros, pero no que tamén participaron as policías nacional e local. Nós, cando chegamos ali, xa comprobamos que se trataba dun edificio que, aínda que está, digamos que en estado semi-ruinoso ou ruinoso, pois, bueno, que se sabe que está moitas veces ocupado pois, por xente con temas de problemas de drogodependencia e demais. O edificio tiña un incendio completamente desenvolvido por todo, salía lume por todos os ocos das ventanas, tamén polo tellado, xa se derrubara unha boa parte do tellado, despois ainda seguiu derrumbando máis tellado e o resto das plantas. Durante unhas 5 horas, persoal dos parques de Ribeira e Boiro estiveron traballando nas labores de extinción. As lapas destruíron por completo o inmoble, na súa ampla maioría de madeira, aínda que aparentemente non afectaron a outros edificios anexos. E no seu interior as divisións, tanto de plantas como tamén de tabiquería, son todas de madeira. Entonces, eso, cas altas temperaturas que xa, cando chegamos nós, xa estaba sufrindo, porque estaba o incendio completamente desarrollado, pois, nada, evidentemente estaba todo colapsando, todo caendo, con moitos problemas, porque hubo varios derrubes, estando nós traballando, hubo varios derrubes realmente moi fortes, E claro, tiñamos que ter digamos que un cuidado especial, tanto os nosos medios, como tamén ao mesmo tempo ter cuidado, que xa desde o principio tomamos cuidado que non houbera ninguén polo alrededor, porque podía haber un derrube xeral do edificio. Polo de agora descoñécense as posibles causas do lume, como tamén se descoñece se puidera haber alguén no seu interior, xa que a vivenda era empregada habitualmente por drogodependentes. Técnicos municipais personáronse a primeira hora desta mañá no inmoble para facer unha avaliación e ver da posibilidade de derrubala por completo ante o perigo de que puidera producirse algún incidente. O Concello leva negociando cos seus propietarios dende hai tempo a súa compra para poder ampliar así a rúa.